Bueno, eu tampouco teño moita experiencia en este tipo de discursos ni pensamentos. Bueno, eu quero falar sobre todo de algunas cousas que ás veces pasanse por alto nas campañas políticas, cousas que ás veces non teñen un espacio suficiente na xenda electoral. Eu estou aquí porque creo que necesitamos ter outra mirada sobre algunas cousas. Necesitamos mirar o monte galego como algo que hai que defender. Necesitamos mirar o rural como parte necesaria e imprescindible da nosa cultura. Necesitamos mirar os nosos recursos naturais como parte da nosa riqueza. Porque non podemos seguir mirando todo isto como algo que podamos utilizar, destrozar ou cambiar a nosa conveniencia, senón que tenemos que mirar como un ben común. Ese ben que deberíamos rescatar de agresións innecesarias e que temos que defender dese outro mal, ou mellor dito, ese outro ben común que chamamos de vez en cando e que tan só é un ben duns poucos. É a conveniencia das empresas sen escrúpulos e por non falar tamén de como se utilizan algúns políticos como fonte inagotable de votos. Temos que loitar pola posibilidade dun desenvolvemento que non sexa un dispendio económico e unha agresión continua ao noso entorno. Exiximos estudios serios e contrastados que avalen as necesidades reais das infraestructuras e os seus custes, non só económicos, senón medioambientais e de patrimonio cultural, que, por si alguén o dubida, tamén son custes, non son danos colaterais. Necesitamos que cada intervención que se faga se mire con lupa. Temos que mirar outras alternativas, temos que mirar outras posibilidades de mellora dos recursos existentes. Non queremos duplicidade das estruturas e, por suposto, non queremos unha autovía do Atlántico paralela á autoestrada do Atlántico. Non pode ser que non teñamos nada aprendido desta crisis, que estes anos que pasaran á historia deste país como os anos do espifarro continúen a ser un modelo a seguir. Despois, escoitamos os políticos que nos din que vivimos por enriba das nosas posibilidades. Ben, nos pensamos que o que pasou é que construímos por enriba das nosas posibilidades. Continuamos a sufrir irreversibles agresións ao noso patrimonio cultural, ao noso patrimonio natural, á nosa economía, coa disculpa de que é progreso. Dende Salvemos a Fracha e dende En Marea, seguimos a defender que o progreso ou é sustentable ou non é progreso de ninguna das maneiras. Tamén exiximos que os estudios medioambientais que se fagan sexan reais e reflitan a realidade dos lugares nos que se vai intervir. Non pode ser que teñamos que escoitar a estas alturas que estas agresións son fonte de riqueza porque dan traballo a unha empresa ou a outra. Temos que defender a relación ancestral que temos os galegos coa terra, coa paisaxe, non porque queiramos crecer ou progresar, sino porque entendemos que é manter parte da nosa cultura. Como cultura e como país que se quere desenvolver respetando os seus ríos, respetando os seus lugares, as súas fontes, respetando as súas costas, os seus camiños, ademais dos de Santiago, evidentemente, e outros moitos máis, e, en resumen, cuidando a nosa historia. Por todo iso, e máis, porque nestes tempos todos somos conscientes de que hai que cambiar esa idea que temos do progreso, temos que apoiar as políticas de respeto e de non agresión, as políticas que En Marea quere defender dende aquí e dende Madrid. Porque a Marea é unha forma natural que, como todos e todas aquí sabemos, non hai quen a pare. Porque a Marea é un cambio que, dende logo, non hai quen frene.